Ori, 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 ori. Eu comecei a falar galego cos clientes de meu pai, quero dicir, cos paisanos que viñan. Meu pai era veterinario, entón viñanlle os paisanos a falar con ele, ou para coller recados e tal. Eu comecei a falar galego con eles, que ademais miña mãe tivera algunhas aventuras lingüísticas desafortunadas con eles. Por exemplo, viñera unha vez un paisano e preguntáralle se vivía ali o menciñeiro do gado. Meu pai foi o primeiro veterinario que houve en Foz, antes eran só menciñeiros. Entón, miña mãe, cando lle preguntaron polo menciñeiro do gado, dixolle que non era ali. E mandou o señor despediu-nos, vamos. E outra vez despediu a outro porque lle foi dicer que se estaba meu pai, e logo comezou a falar de que tiña un xato mal. A miña mãe todo o que entendeu foi o de xato e entendeu chato. Pensou que o home quería tomar un chato de viño e mandouno para enfrente, que había unha taberna. Cando vou a Madrid é cando coñezo a xente de Brais Pinto, que eu debín coñecelos alá polo ano 61 ou 62, e ali con eles eu entro dentro do nacionalismo, coñezo o Sempre en Galiza, porque mo deixan eles ali. Concretamente fora Raimundo Patiño, que tiña a primeira edición, até un pouco máis adiante, creo que en 62, e cando sai a segunda edición xa me fixen eu con ela. Pero pensei que despois a Unión do Pobo Galego críase en 64. En 64 xa estou eu en Santiago de Compostela, e mesmo anteriormente, cando está a funcionar o Consello da Mocidade, eu xa estou en Santiago. Era algo do que non se falaba moito, pero por aquela época ou pouco antes edita Galaxia os libros de Guerra da Cal, Lúa de Alenmar e Río de Soño e Tempo, que foran bastante ben recibidos, e mesmo até Ramón Lorenzo, que hoxe ten unha postura ben diferente, defendeu-no, aínda que lle poña algunhas pegas, pero eran, digamos, menores. Sí, ata o ponto de que despois isto fora el publicara un artigo en Vieiros sobre iso, e despois saíra un artigo de Queirades, o Manuel García Barros, que somente tiña unha visión moito rural, moito tal do galego, e criticaba moito. Eu noto unha diferenza. O que pasa é que a diferenza xa a noto desde hai moito, mesmo desde que voltei a Galiza. É un certo desleixo con respecto á lingua. Eu supoño que isto debeuse dar inicialmente co incremento da militancia nacionalista. Houve unha época en que se dicía que o importante era falar galego.
pero así como nos primeiros tempos, en todas aquelas famosas asociacións culturais había cursos de galego e a xente procuraba mellorar a súa lingua, eu notaba que despois non había moita preocupación por mellorar a lingua. Xa hoxe é moi triste ver como algúns dirixentes nacionalistas teñen un galego que deixa que desexar. E non vexo que haxa esa preocupación. Eu chego ás veces a pensar que o galego pasa como todas as linguas, como o chinés, o francés, o bretón. Apréndense, pódense non saber e apréndense. Eu trata de melloralas. Entón a mí pareceme moi ben un neofalante que decide mudar a súa lingua polo galego. E se cadra ainda dase nestes neofalantes unha preocupación máis grande por mellorala. Pero a outra xente que non, se que ten esa lingua, eu non sei se non se terá interiorizado un certo desprezo ao galego, porque ningunha persoa destas falando español cometería esas atrocidades lingüísticas que se cometen co galego e non pasa nada. Pola miña parte, deuse se queres paulatinamente. Debes ter en conta que eu estaba vivendo en Francia como exiliado político. Entón eu ali estudei lingüística xeral, o meu traballo de maîtrise era sobre o galego. E eu ali, na parte introductoria, que se falaba sobre todo de socioloxía da lenguaxe, eu tocara ese problema. Pode parecer curioso, pero non me manifestaba partidario do que eu dicía daquela, que era escrever o galego como se fose portugués. Sen embargo, deixaba unha porta aberta que dicía que me parecería máis lóxico e bastante defendível escrever directamente en portugués, e que a diferenza entre a fala e a escrita non sería superior a que había entre outras variantes lingüísticas. Quer dicir que eu estaba bastante á marxe en París das polémicas que se estaban a dar aquí. Eu vi algunhas cousas que saían en Grial e algunhas cousas por aí, pero non o tiña claro. Iso asómese depois de que en Galiza Ceibe se dá unha decisión moi importante en que a maioría da organización decide abandonala. A maioría da organización abandona, con históricos como Ferrín, García Crego e outros, abandonan a Galiza Ceibe e pensan que a organización se debe autodisolver. Agora, inicialmente, despois, aínda que o xornal Espiral era o voceiro de Galiza Ceibe, así figura nos seus estatutos, o grupo este que se separa conserva-o. E nos primeiros tempos, e despois, cando xa non estaba en Galiza Ceibe, había unha certa belixerancia ou condescendencia co galego reintegrado. De facto, ali publicáronse algúns artigos en norma reintegrada, como é o caso de Xulio Becher, tamén unha cousa miña que era
estaba recollida dunha carta que eu enviara á revista Follas Secas e reproducirona tal e como ele o vai enviar. Eu creo que o problema tamén é político, eu creo que se non chega a vir a guerra, vamos aquí, que